Pero bueno, o temporal tivo cousas boas tamén, porque, bueno, nós que somos 13 na casa, estivemos todiñas na casa, xuntas, polo menos para que estivera a Carmucha non marchara a casa, porque estando ela dentro non marcha a casa. Aguantas a casa. Pero estivemos ali as 13, pasámoslo de maravilla, cantamos, rimos, bueno, xogamos o tute. Bueno, o tute a mí non me gusta xogar moito porque ao fijarme tanto cansase a vista. Bueno. Co tute non sabes costante. A ti o tute non che gustará porque a ti o que non che gusta é perder, que non che gusta nada perder. Cala a boca ti para ti que sabes xogar ti o tute. Sabes xogar ti o tute agora. Pero ti, mira, máis parva que ti xogando o tute, non? Eu? Pero cantas veces che cantei outro día na mesma baza, cantei hasta 7 veces as 40, coño. Bueno, non se entera dun hombre. Hai veces que estou despistada, sí. sí. Non vale para xogar. Bueno, ti non fales así mal de min do tute, mira, o que podemos facer é cantar. Xa che dixo que cantei eu muchísimas, 40, 30, 20. Bueno, que estou dicindo de cantar unha canción, muller, unha canción. Estamos enredando aquí de Leria, perdonar, Sí, perdonando, que vimos para cantar algo. Bueno, Vimos nós vamos pa cantar cantar unha canción destas, unha moderna. Vamos cantar unha canción e sobre todo vamos cantar esta, no, porque, bueno, é a única que falta no YouTube por subir a internet, non? Onde? Esta canción ainda non a colgaron en internet, esta, a que vamos cantar agora. Pero as cancións tamén se colgan como os cochos, ou... Non, muller, que colgar en internet, coller e poñelas en internet, dice colgar en internet. Pero en internet onde? Bueno, muller, en internet, no YouTube. Onde é internet? En YouTube. Orense, internet. Non, muller. Internet, así nos ordenadores, que está toda a xente así. Internet. Con T ao final de escopir, internet. Bueno. Veña, cantamos la canción ou que? Vamos. Veña, pois Vamos vamos. cantar esta canción que é preciosa. É das últimas que temos das millores que pode haber. Espera que vou coller... Que é iso? Estou sin isto. Trouxeche unha mesa. Trouxe unha mesa. Bueno, é preciosa. Preciosa. Que é unha mesa de que? No, pero é unha mesa de pinchar discos. Isto gira así, non ves? Ai, sí. É ben moderna. É moderna. Está ben, bueno, pois veña, se non hai outra cousa. Vamos tocar este tema. Xa estou. Estás preparada? Pínchame aquí como ajalloso. Sí, agora xa vou. Estás preparada? Xa estou, mira. Bueno, pois xa aí vai, Espera. Que pasou? Espera que vou poñer a gorra. Pero a gorra pa qué? Ah, bueno, porque é máis moderna, claro. Bueno, aí vai. Cantar, Arroz con chícharos. Patacas novas. Polo de betanzos. En más cebolas. Saya de Carolina. Tengo un lajar pintado. Carallo pa Carolina. Tengo una saya de la costa. Pija, carallo, pija. Que te es una saya de la costa. Pija, carallo, pija. Pija, Carolina. Esta es una saya de la cosa. A que vamos cantar agora? Pero as cancións tamén se colgan como os cochos, ou... Non, muller, que colgar en internet, coller e poñelas en internet, dice colgar en internet. Pero en internet onde? Bueno, muller, en internet, no YouTube. Onde é internet? En YouTube. Orense, Non, internet. muller. Internet, así nos ordenadores, que está toda a xente así. Internet. Con T ao final de escopir, internet. Bueno. Veña, cantamos la canción ou que? Vamos. Veña, pois Vamos vamos. cantar esta canción que é preciosa. É das últimas que temos das millores que pode haber. Espera que vou coller... Que é iso? Estou sin isto. Trouxeche unha mesa. Trouxe unha mesa. Bueno, é preciosa. Preciosa. Que é unha mesa de que? No, pero é unha mesa de pinchar discos. Isto gira así, non ves? Ai, sí. É ben moderna. É moderna. Está ben, bueno, pois veña, se non hai outra cousa.
Vamos tocar este tema. Xa estou. Estás Pínchame preparada? aquí como majalloso. Sí, agora xa vou. Estás preparada? Xa estou, mira. Bueno, pois xa aí vai, Espera, un momento, espera. Que pasou? Espera que vou poñer a gorra. Pero a gorra pa qué? Ah, bueno, porque é máis moderna, claro. Bueno, aí vai. Cantar, Arroz con chícharos. Patacas novas. Polo de Betanzos. En Barcebolas. Pero cantas veces che cantei outro día na mesma baza, cantei hasta 7 veces as 40. Bueno, Non se entera dun hombre. hai veces que estou despistada, sí, sí, non vale para xogar. Bueno, ti non fales así mal de min do tuti, mira, o que podemos facer é cantar. Xa che dixo que cantei eu muchísimas, 40, 30... Bueno, que estou dicindo de cantar unha canción, muller, unha canción. Estamos enredando aquí de Leria, perdonar, Sí, perdonando, que vimos para cantar algo. Bueno, Vimos nós pa vamos cantar cantar como unha canción destas, unha moderna. Vamos cantar unha canción e sobre todo vamos cantar esta, no, porque, bueno, é a única que falta no YouTube por subir a internet, ¿no? Onde? Esta canción ainda non a colgaron en internet, esta. Pero Mesmo, bueno, o temporal tivo cousas boas tamén, porque, bueno, nós que somos 13 na casa, estivemos todiñas na casa xuntas, polo menos para que estivera Carmucha non marchara a casa, porque estando ela dentro non marcha a Sí, casa. aguantas a casa moito. Pero estivemos ali as 13, pasámoslo de maravilla, cantamos, rimos, bueno, xogamos o tuti. Bueno, tú tamén me gusta xogar moito porque ao fijarme tanto cansase a vista. Bueno, Con tú, ti non sabes constante. a ti o tuti non che gustará, porque a ti o que non che gusta é perder, que non che gusta nada perder. Cala a eso é o boca que non che ti gusta pa a ti. ti que sabes xogar ti ao Ah, tuti. sabes xogar ti o tuti agora? Pero ti, mira, máis parva que ti xogando ao tuti, non? Eu?